Eu sou da opinião de que os ateneus escolares compostelanos foram fatores importantes no dinamismo científico-cultural de Santiago. Basamos este suposto nas máis de 200 sesións e disertacións en estes ateneos compostelanos que podemos ir recollendo e que, como repetidamente se dixo aquí, contribuíron á introducción e difusións de ideas e avances tecnológicos que nos chegaban de Europa ou que intentaron aclarar determinados aspectos controvertidos ou polémicos que aquí suscitaron apasionados debates que se prolongaron durante moitas e acaloradas sesións. Queremos recordar a este respecto, unha vez máis, os debates suscitados sobre a exposición de temas de gran trascendencia naquel momento, como foron a significación dos sinalos, o positivismo e o materialismo na ciencia, a unidade do creado, xeneralidade de medicina química, da vida en xeral, unidade da especie humana, o positivismo industrial como teoría económica, misión do Estado na cuestión obreira, estudos do sistema do alemán Krause e seus condiscípulos convictos de panteísmo e o sufragio na mujer, entre moitos outros temas máis que foron tratados nas cátedras universitarias e nos ateneos compostelans por relevantes figuras da universidade, como Augusto González de Linares, Ramón Moreno de la Iglesia, Maximino Tijeiro, Vicente González, Canales, Tiburcio Alarcón ou Esteban Pés Cuech, que Cusver, que puxeron na palestra, como digo, tanto na cátedra como os ateneos, temas como o marxismo, o positivismo, o socialismo, o clausismo, evolucionismo, patología tisular, celular, teoría de Pasteur e de Koch, así como métodos analíticos e experimentales que lograron revolucionar os conocimientos científicos que permitiron os avances máis importantes logrados na ciencia e na sociedade. En este ámbito da ciencia, a Iglesia tendeu sobre ela unha oscura sombra, opondose claramente á introdución e difusión aquí das ideas máis sobresalientes que iban a contribuir ao desenforo máis espectacular experimentado entre hasta entonces e do que ainda hoxe somos todos beneficiarios. E de salientar en este senso a loita sostida por este científico de fai 150 anos que contra vento e marea trataron de introducir en Santiago e de esconder estas modernas tendencias coa oposición da Iglesia e dos seus acólitos, como foron Salvador Rivera, Álvarez, Manuel Piñeiro Erra, Fernando Novoa ou José María Roano e tantos outros cuyos ecos todavía se deixaron sentir na vella Compostela fai tan só uns días en que a idea do materialismo volveu a estar presente e con idénticas resonancias que entonces. Termino, pero quixera mencionar o comenzo de un discurso de José María Roano de 1904 moi revelador en este senso que decía así: la atmósfera deletérea de positivismo que envenena hoy nuestra sociedad es tan densa que todo corazón noble, al no poder hacer las paces con el delirio suicida, necesita subirse con frecuencia a los montes de la religión para respirar aguas puras que sostengan la vida y delaten su pecho. Algo similar se dijo públicamente en Santiago 100 años después. Finalmente, quisiera expresar o meu agradecimento por a atención que me han prestado ao longo desta charla na que me propuxen facer unha aproximación á historia dos ateneos compostelanos. Non sei se o conseguí. De todas formas, moitas gracias.